Eh, imos ver como facer o registro de un usuario para crear cursos en, en a nova versión de Aula Cesga. Bueno, cando entremos na, na dirección principal, que é aula.cesga.es, vamos aquí a esta ligazón que pon Regístrate e aquí temos que cubrir unha serie de, de datos, non? Aquí no, no correo electrónico en eh, requerimos para poder facer un control sobre os nosos usuarios e os servicios que facemos que sexa un eh, correo corporativo das institucións educativas ou de investigación de de Galicia. Por tanto, eh, pois, correos da, das universidades, do, da xunta eh, ou dos centros de, de investigación pois son os que tedes que ter. Eh, é dicir, que aínda que normalmente preferades facer un eh, uso de, de un Gmail ou cosas así para facer a, a inscripción en a aula CESGA é necesario. Idioma do perfil, logo en calquera momento podedes cambialo e aquí é importante no, no perfil que eh, poñades que sitios de cursos ¿no? Bien, aquí de baixo temos as condicións de uso que é moi recomendable que, que, eh, bueno, que as vexades con un certo detalle por lo menos para saber o que eh, nos comprometémonos a facer Ben. Eh, unha vez que recibamos este mensaxe, eh se nos enviará un correo electrónico ao buzón eh, indicado, e poñeremos eh poderemos crear o curso Ben, unha vez que xa teñamos creada a nosa conta no paso anterior, o que temos que facer é ir á páxina principal. Xa vemos que, bueno, pues, temos creado o usuario, aínda non ten ni imaxe, ni nada, xa logo xa personalizaríamos os nosos os nosos eh, datos. E aquí, na, na parte esquerda, temos a solicitude de novo curso. Pulsamos aí e poñemos unha <coughs> Os datos dos noso da solicitude do noso curso. Ben, aquí temos que abrir nas opcións avanzadas eh poñer un código de de curso seleccionar na categoría de curso, pois se si é eh de universidade, de eh posgrado, en fin, un pouco para saber tamén o, o tipo de cursos que temos. Código do curso, pois un, un pois pues como tedes aquí son letras ou so números identificativos, non? Aquí na descripción eh pedimos vos que, bueno, pues que fagades unha mínima descripción de para que queredes crear este este espacio de traballo tamén porque, como sabedes, non é unha eh, autorización automática, pasa por, por, a nosa supervisión para, para poder aprobalo. Normalmente isto sucede nun, nun plazo moi, moi corto. O mesmo, pois, pues, bueno, o objetivo, sobre todo a descripción, é a quen vai dirixido e eh, cale o, o, a lingua que, que irades que, que pareza eh, o contido do curso, non? A, Eh, o aspecto inicial, ainda que logo isto sempre podedes cambiálo máis adiante se quere eh, incluir contidos de exemplo, é dicir, pues un foro de, de, de debate, cousas así como, como exemplo, que logo, por suposto, podedes borrar. É importante que eh, pulsedes aquí para aceptar as condicións de servicio. Moi ben, damos ya a solicitude. E xa vemos aquí que o código do curso que puxemos recibiu xa solicitude e eh, en breve vos pues recibiredes un correo sobre a mesma.